responsabilizando desta catástrofe as autoridades portuguesas polos incendios que pasaron dunha banda a outra do Miño, tal e como fixeron o presidente e o vicepresidente da Xunta. Isto obrigou ao povo galego a organizarse máis unha vez para suplir as carencias dunha administración incompetente. Dunha administración incompetente que coa súa ineptitude deixou un regueiro de destrución e a lamentable morte de tres persoas. Unha situación que é intolerable en Galiza. Feixó, dimisión, lumes nunca máis.